Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de venres 16 do mes de maio na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, evidentemente, falamos xa de actos que haberá hoxe para conmemorar o Día das Letras Galegas. Os que nos sigan o informativo do mediodía estarán a tempo xa esta tarde de disfrutar deles. Falaremos tamén da Festa Social da Terceira Idade, mañán, día 17 de maio, con máis de 700 veciños convocados. Falaremos tamén dos campamentos de verán, do torneo de fútbol base que se presentaba na xornada de onte no Concello de Cerceda. Falaremos da Poseidón Reis, falaremos do Servicio de Información por WhatsApp Municipal, da homenaxe ao cura Don Albino e tamén a renovación do DNI e do pasaporte que se poderá facer aquí en Cerceda. Lembramos que o Concello dispón de unha oficina para facer o rexistro clave e nos deportes repasaremos os partidos xa desta fin de semana dos nosos equipos e en canto tempo xa para a xornada de mañán sábado, pois o sol será protagonista. Como vimos falando todos estes días, decirlles que mañán sábado se celebra o Día das Letras Galegas e ademais que ten a Cerceda como protagonista, xa que entre as homenaxeadas que son as cantaireiras e a poesía popular oral elixiron a dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas, creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Decir que o Concello de Cerceda para esta tarde programou varias actividades, así que os que nos sigan no informativo de mediodía que sepan que poden acudir a elas. Este venres, día 16, ás 6 da tarde, terá lugar a colocación dunha placa na vila da Igrexa, de onde eran nativas a dúas veciñas do noso Concello. Na honra precisamente a elas, esta placa na vila de Iglesias hoxe ás 6 da tarde, na honra de Adolfina e de Rosa. Logo, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal, actuarán as nenas e nenos do Colexio da Silva ca súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. As Ferreñas, lembren que é un grupo de mociñas que lle dá nome a esta obra, van a invocar as 7 cantareiras das letras galegas para, a través de coplas, piques e réplicas, tanto áxiles como divertidas, reivindicar as voces de tantas mulleres que ao longo dos séculos foron as principais creadoras e transmisoras das cantigas, e con estes 3 versos, ou con estes versos, siguen dándolle vida á nosa poesía popular. Xa mañán sábado, día 17, ás 11 da mañán, se presenta un mural no Auditorio Municipal sobre as cantareiras e actuarán as pandereteiras das Encrobas que tocarán e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. Tamén mañán sábado ás 12 do mediodía haberá un contacontos infantil chamado As Cantareiras, día que tamén foi lle dado ese libro aos nenos de infantil e primaria dos colexios de Cerceda, cando foi o día do libro. O próximo domingo, é dicir, pasado mañán, ás 12 do mediodía, tamén haberá teatro coa obra para todos os públicos Agora que ven a noite, tamén sobre un libro que se lle entregou aos nenos e nenas do Concello de secundaria. Un libro tamén sobre as cantareiras. E por último, venres día 23, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal, actuará Richie Casaes, que ademais de familiar das homenaxeadas, tamén é músico e autor do libro Foliada na Vila. Ofrecerá o seu espectáculo 586 cantos, unha iniciativa do Museo do Pobo Galego que homenaxea todo aquel traballo de campo que fixo Dorothy, que desenvolveu a parque o académico Antón Santamarina e que fructificou no Cancioneiro Popular Galego editado pola Fundación Barrié. Pois deixamos atrás os actos da festa do Día das Letras Galegas para falarlles de outra festa tamén multitudinaria, a Festa da Terceira Idade, que será mañán sábado 17 de maio, coincidindo co Día das Letras Galegas, supera os 700 veciños anotados para disfrutar de unha xornada de xantar, de socialización, de música, etc. A Festa Social da Terceira Idade se celebra mañán sábado 17 de maio a partir das 2 da tarde na Polideportiva de Limeixa.
O grupo de gaitas San Martiño de Cerceda amenizará o xantar, que será a base de xamón, afumado, pulpo a feira, xarrete asado con patacas e postre con milfollas. O dúo Matices estará pola tarde e haberá agasallo tamén para o home e a muller de máis idade presentes nesta festa. Imos escoitar precisamente a Concelleira de Benestar, Catrina Queijo, falándonos desta festa multitudinaria. Nos o que agardamos é que disfruten do día o máximo posible. Para eso poñemos a comida un menú que tamén é tradicional, todos os anos vamos poñendo o mismo, que sería de primeiro pulpo. Bueno, hai un entrante pequeniño primeiro, que é o lacón ahumado. Lacón ahumado que tamén é tradicional e gusta moito. E logo habería o pulpo, que suele gustar moito a xente nosa. E tamén de segundo, bueno, cambiamos o que é o churrasco polo xarrete con patacas, que é un poquinho máis blando e tamén está moi rico. E despois o postre tamén cambiamos un pouquiño, pero xa o fixemos o ano pasado, que era, normalmente había o que é o tradicional queixo con, exactamente, con membrillo. Nos cambiamos para a miloja, que tamén está, creemos que está moi rico, que a xente lle gusta, e un pouquiño tamén para facerlle unha festa que non sea repetitiva todos os anos o mismo. Pero sí que é verdad que é o mismo que o ano pasado. Gustou moito, este ano volvemos a apostar polo mismo. E nada, despois habería un dúo tamén. Este ano temos o dúo Matices, que amenizaría a tarde despois de comer, cando estemos tomando o café, e para aquelas persoas que queiran pegarlle un baile. Tamén creo que non se esquecen sempre de ter amenizando a entrada e o principio do xantar un grupo de música tradicional galega, non? Exactamente, sí. Traemos tamén os gaiteiros, veñen os mismos que o ano pasado, e tamén eso, para que a xente, mentre se vai sentando, vai empezando a socializar entre as persoas aquelas que quedan para comer e ao mesmo tempo para falar despois de moito tempo. Vamos a ter os gaiteiros. Bueno, falamos de cifras, creo que xa se superan as do ano pasado. Superamos as do ano pasado, sí. Que ano tras ano vai subindo un poquinho máis a cifra, é normal, porque, claro, cada vez a xente tamén entra máis na terceira edad, máis de 65 anos, na xubilación, vanse apuntando xente nova que non está de vir outros anos. Para nós é importante que a xente se apunte aquela que está xubilada, porque para nós é un homenaxe que lle facemos a esas persoas maiores por toda unha vida de traballo. Ademais dese gran xantar, como dixo vostede, onde ademais sabemos que sempre suele ser o que se dice por aquí, a fartar, hai comida de sobra. Despois haberá música, como dixo, pero tamén hai sorpresas, non? Creo que todos os anos se lle dá un regalín. A persoa máis maior e a tanto muller como home máis maiores desta festa, non a maior do Concello, que sí que me teñen preguntado. Esa persona non é a maior do Concello, non, porque ten que ser a maior da festa, a persoa maior, tanto home como muller, que vai á festa da terceira idade. Para nós é importante que socialicen e que veñan a esta xuntanza, porque ao final esta comida é para eles. Cambiamos de tema, falámosles agora dos campamentos de verán, porque o Concello de Cerceda informa xa que este ano vai a ofertar de novo campamentos de verán, tanto en Cerceda como na Silva, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Vai haber varias quendas, dende o 23 de xuño ata o 19 de agosto haberá 5 quendas. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, pero tamén existe a posibilidade do horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 euros para o horario habitual e de 70 euros para o horario ampliado, tendo os irmáns que vayan á mesma quenda un desconto donde pagarán só 30 euros. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visita ao parque acuático, deportes, cociña e tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva vai a ser no local social e no colexio. O plazo para inscribirse vai abrir o luns 2 de xuño, abre o luns 2 de xuño e pechará o 16 de xuño. Poden anotarse cando abra no rexistro xeral da Casa do Concello ou pola sede electrónica.
Máis temas. Onte xoves tivo lugar a presentación do torneo de fútbol base Concello de Cerceda, que se ven celebrando xa dende fai bastantes anos, donde o fútbol de base do Concello ten protagonismo, ademais de outros moitos máis equipos da Bisbarra e de outros lugares que se animan a vir a Cerceda a disfrutar de unhas magníficas instalacións. Pois tivo lugar a presentación na xornada de onte e imos agora ofrecerlles reportaxe. Desde o Concello seguimos facendo unha aposta polo deporte, como vimos vendo, e neste evento non sería menos. Evidentemente, a parte de seguir con todo o que estamos facendo nestes anos pasados, pois que no que hai moitos equipos que de feito chaman para vir e que lle gusta vir, no que seguimos, por exemplo, coa comida para xogadores, para adestradores, co tema de poder xogar algún partido en herba natural, que tamén sempre é apetecible, pois queremos este ano tamén remarcar un pouquinho e darlle algunhas melloras dentro das nosas posibilidades para que cada ano todo o que vamos vendo pois intentar un pouco que vaya o que nós queremos que vaya mellor, vamos. Por exemplo, este ano en vez dun día faremos 2, o cal o que facemos é que máis ou menos durante todo o fin de semana pasen 1000 xogadores e xogadoras por as nosas instalacións do Roxo, ademais de todas as familias, evidentemente, que os acompañan. Tamén aumentamos o tema de categorías para que non haxa ningúns cativos e cativas que se queden sin xogar. Despois o tema aquí un poquinho xa máis de tema competicional, o tema deportivo, pois comentará agora Alberto, non? Sen máis, animarvos a todos a que asistades, vamos a disfrutar dese día da festa do fútbol aquí en Cerceda. Oxalá o tempo nos respete, a disfrutar e, sobre todo, a vir a pasar creo que un bo ambiente que nos vai a deixar tantos nenos e nenas e as súas familias ao longo de todo ese fin de semana. Un pouquiño, para resumir un pouquiño en que vai a consistir o torneo a grandes rasgos, pois reitero un pouquiño que as palabras que dixo Óscar, como punto de partida, nós damos un pouquiño de continuidade ao torneo, sobre todo neses elementos máis característicos que se viñan dando nestes anos anteriores, como podía ser o tema das comidas gratuitas para xogadores e adestradores, ou incluso de tocar erva, que non é calquera cousa, tratándose nun campo de tanta calidade como o que temos, e incluso tamén en equipos participantes que, de tradición de anos anteriores, que esta xa é a edición 17, hai equipos que veñen participando prácticamente en casi todos as edicións, e tamén damos continuidade. A partir de aí, que tiñamos ganas de refrescar un pouquinho o torneo con novas ideas e intentar mellorar en certos aspectos de diferentes características do torneo, e así os maiores elementos que traemos para cambiar pois veñen en 3 líneas, non? O primeiro que contaba Óscar, que ao final damoslle cabida a outras 2 etapas como son cadete infantil. Eso significa tamén que tuvemos que aumentar o torneo a 2 días, vale? A partir de aí tamén melloramos a estructura organizativa en relación, por exemplo, ao que sería a atención a participantes, aos servizos que lle damos, como poden ser, por exemplo, este ano generamos aí unha carpa dun punto de información que centralizamos todo o que sería calquer dúbida, empezando pola recepción de equipos e o check-in de equipos, calquer dúbida que podan ter durante o torneo, tanto participantes como familias como público, pois estaría localizado nunha carpa que ubicamos xusto na entrada de campo principal. A parte deso, por exemplo, tamén metemos un guardarropas que ao final é importante para nós pola experiencia que temos noutros torneos de que ter un guardarropas custodiado onde todos os equipos poidan guardar as súas cousas con xente sempre ali, sin que haxa libre acceso, por exemplo, unha persoa de atención a árbitros e outras cousas que tampouco se trata de espallarme moito máis en iso. E por último, que é máis importante, sí que lle demos unha volta ao que sería o plan competicional. Aí, na fase final, generamos unha fase ouro e fase prata, con un espírito buscando, sobre todo, pois que
todos os equipos que participen, pois que estén sempre enganchados á competición. Ao final, buscamos un estímulo tamén por experiencias previas, queríamos dar esa calidad de equipos que chegan a un torneo, e desde o mellor desde primeira hora da mañán, pois se os resultados non llevan ben, pois están fora, non? Por decirlo de alguma maneira. Así, damos a posibilidad a todos os equipos de que se reenganche, de que vayan de menos a máis, de que sempre haxa un ambiente entre familias e público que sempre estén activados porque sempre hai algo en xogo. Consiste un pouquiño que despois da fase de liguillas todos os equipos pasan a unha fase ou a fase plata según o seu posto na clasificación desa liguilla e teñan a partir de aí pois as típicas fase final de cuarto de final, semifinal e final, pero nesas dúas liñas, fase ouro e fase plata. Os equipos mellor clasificados vanse a fase ouro e os últimos clasificados ou os peor clasificados, mellor dito, pois teñen unha segunda oportunidade nunha fase plata. Vale? Esa é a modificación principal que temos no torneo, que seguindo repetindo un pouquinho o que decía, pois buscando ese espírito competitivo, generar máis ilusión no torneo, ter enganchado durante todo o torneo a todos os participantes. A modo estadístico, tamén para comentar un pouquinho os números que dou Óscar, pois decir que somos 52 equipos en total, en todo o torneo, de 18 clubes, de 15 concellos, todos da contorna ou moi próximos, que ao final xuntan, pois o que decía un pouquinho eses 1000 nenos, pois participando no torneo este fin de semana. Cambiamos de tema, seguimos con máis actividades deportivas porque o próximo día sábado 31 de maio haberá varias probas deportivas en Cerceda importantes, como é a Poseidon Race e tamén terá lugar a proba de patinaxe, a gala de patinaxe. En canto a Poseidon Race, que temos máis información, pois como xa saben, será a cuarta edición e vai a ter máis de 1000 persoas ou ao redor de 1000 persoas deportistas inscritos. Como novedade este ano, ás 11:30 da mañán organizan o primeiro Cross Poseidon Race cunha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% do recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio de inscripción é de 10 euros e aínda continúa aberto o plazo na web ccnorte.com. Decir que logo xa a partir da tarde comeza a proba de obstáculos a Poseidon Race a partir das 2 da tarde xa cos atletas élite e así irán chegando os demais. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa. Cambiamos de tema para falarlles agora do Servicio de Información por WhatsApp municipal, xa que o Concello de Cerceda ten dende principios deste ano en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante o WhatsApp, co obxectivo de ofrecer aos veciños información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta, pois poden escanear un código QR que poden atopar na web municipal ou nas súas redes sociais e ter instalado evidentemente a aplicación WhatsApp no seu móvil ou na súa tablet. Tamén poden incluir na súa axenda o teléfono 609 43 10 78 e enviar un WhatsApp coa palabra alta e nese intre xa pasarán a formar parte das notas informativos que lle enviarán por parte do Concello nesta aplicación de WhatsApp. Mais temas, o sábado día 31 de maio, ese mismo día, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín. Ele é don Albino Verdía, que ademais é colaborador desta casa. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Para o xantar a base de entrantes, pulpo e carne con postre e agasallo, o precio de 40 euros para os adultos, incluído o agasallo e nenos 20 euros. A partir das 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e tamén o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. O próximo mércores día 21 de maio se pode renovar o DNI
ou o pasaporte como novedade deste ano aquí en Cerceda, xa que un equipo, unha unidade móvil da Policía Nacional vai a estar no Auditorio Municipal o mércores 21 de maio pola mañá. Si queren renovar o DNI ou o pasaporte, teñen que previamente pedir cita previa nas oficinas xerais da Casa do Concello, na planta baixa. En calquera caso, logo terían que vir o 21, o mércores 21, ao Auditorio Municipal para facer o trámite definitivo. E tamén o Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave que emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. Calquera persoa que o desexe pode obter de modo presencial, sin ter que desplazarse fora de Cerceda, a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais para relacionarse, por exemplo, coas administracións. Isto se fai a través de unha acreditación que fai un funcionario público no Concello, donde verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, donde vai a chegar a mensaxe SMS de benvida ao sistema clave, un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, do certificado digital ou do DNI electrónico. Xa en canto aos deportes, pois repasamos o que haberá xa mañán sábado e domingo en canto aos equipos de Cerceda, que moitos deles xa van a rematar as competicións. Quedan en liza aínda a terceira categoría Galicia con 3 rivais ou en 3 equipos do noso Concello que xogan de seguinte xeito. O Atlético Cercedense remata a Liga fora da casa en Carral. Carral B, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Castro. O Rodís remata na casa contra o Curtis o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas, en Encrobas, mentras que o San Martiño tamén remata na casa contra o Xuventude de Laracha o domingo ás 5 da tarde no Roxo. En canto ao fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles comenzan a Copa con eliminatorias. O encontro é Arteixo C, Atlético Cercedense Xuvenil, mañán sábado ás 12:30 en Arteixo. Os cadetes tamén comenzan a Copa fora da casa. Deportivo Esclavas Atlético Cercedense Cadete. Este domingo pasado mañán ás 12 do mediodía en San Pedro de Visma. Os infantís tamén comenzan a Copa na casa Atlético Cercedense Infantil e Irís. O partido é o domingo ás 11:15 no Roxo. En canto aos benxamíns xogan fora da casa, o Cesuras B, Atlético Cercedense Benxamín B. O encontro é o sábado, mañán, ás 10:30 no campo do Loureiro. Os prebenxamíns na loita polo título xogan en San Tirso mañán sábado. San Tirso Atlético Cercedense prebenxamín mañán sábado ás 12:15 no campo do Monte en San Tirso. No fútbol 7 femenino, o Atlético Cercedense xoga na casa o domingo contra o Mesoiro. Atlético Cercedense femenino, Mesoiro o domingo ás 10 da mañá no campo do Roxo de herba artificial. E os veteranos, xa rematando a Liga, xogan na segunda división Cerceda de Veteranos Betanzos Norte, o encontro é o domingo ás 11 da mañán en Orellán, e na segunda B de Veteranos Unión Campestre San Martiño o domingo ás 10 da mañán en Montrobe, e Sporting Map Rodís de Veteranos o domingo ás 10 da mañán en San Pedro de Visma. En canto ao tempo, mañán sábado mantemos xa influencia anticiclónica con tempo seco e soleado. A partir do domingo podemos decir que entraremos novamente a presencia de aire frío que pode traer algo de inestabilidade. As temperaturas seguirán ascendendo e os ventos seguirán soplando de componente norte ou noroeste. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.